Para a xestión de grupos accedemos ao noso Moodle. Imos á administración do sitio e cursos. Aquí aparecen todas as operacións que podo realizar cos cursos na aula virtual. A primeira parte da práctica pídeme que cree dúas categorías de cursos. As categorías son como carpetas para organizar os cursos da aula virtual. Todos os cursos teñen unha categoría superior e unha categoría misceláneos. A categoría superior, deben colgar todas as nosas categorías de cursos. Misceláneos, digamos que é unha categoría para recoller aqueles cursos que non o popurri, vale? Que non corresponden ás categorías que teño creadas no resto da aula. Entón, a primeira categoría chamaremoslle primeiro SMR e logo dende aquí que vemos todas as categorías e podo ver os cursos que teño en cada unha delas, tamén podo crear a nova categoría que lle chamarei segundo SMR. Fixádevos que teño que escoller como categoría pai a superior porque segundo SMR e primeiro SMR están ao mesmo nivel. Ben, a segunda parte da práctica dime que cree 2 cursos en cada categoría. Bueno, vou crear únicamente un curso nunha categoría, logo sería repetir o proceso. Escollo a categoría, poño o nome do curso, o nome corto, a categoría é correcta, é primeiro SMR, e doulle a agardar e volver. Logo me di que matricule un profesor e un xestor en cada curso. Ben, se selecciono dende aquí un curso, na parte baixa desta pantalla aparecen estas opcións que me permiten traballar co curso que teño escollido arriba. Vale. A nos interesa matricular usuarios. Pois premo aquí e chego á pantalla de matriculación deste curso, RLA. Premo matricular usuarios e vou a poñer a María María Díaz Barbeito como xestora. Escollo a persoa e logo asígnolle o rol. E logo volvo a premer matricular usuarios e aquí vou a poñer como profesora a Ana Barbeito con rol profesor. E doulle a matricular. De acordo? Se vou agora a cursos, vedes que teño as dúas categorías e nesta non hai ningún curso, nesta sí, se amosa o curso co profesor escollido para impartilo. Ben, o seguinte punto di, crea un curso FCT en primeiro de SMR, de acordo? Vou a cursos, xa podo agregar un curso desde aquí, e di que cree o curso de formación en centros de traballo, que ten como nome corto FCT, e que o cree en primeiro de SMR. De acordo? Doulle a agardar os cambios e mostrar. Bueno, lévame o curso directamente, pero eu quero ver os cursos coas categorías. Teño aquí en SMR, formación en centro de traballos e redes de área local. A última parte da práctica me di que mova este curso á categoría segundo SMR. O xeito máis fácil de facer isto é seleccionar o curso, elexir a súa nova categoría e premer en mover. E xa estaría feita a práctica.